sentirte joven otra vez? Pues con este revolucionario tratamiento podrás conseguirlo. Trátase de extraer células NAI multipotentes de tejido adiposo de zonas como debaixo da pel ou na médula ósea para logo reprogramalas para que puedan formar parte do tecido cartilaginoso. Con esto, axudaremos o teu corpo a reconstruir as súas partes dañadas. Sí, xa que co teu propio tecido conectivo, concretamente o cartilaginoso, que é o que dá soporte e o que recobre algunhas partes do corpo, como por exemplo as costelas, o nariz, as orellas, ou o tecido subcundral dos osos, co paso dos anos este tecido vai se desfacendo e cada vez provoca máis rigidez nas articulacións. E isto é o que fai que as articulacións toan. Pois sí, concretamente, hai tres tipos. O primeiro sería o tecido cartilaginoso hialino, que se localiza nas articulacións como os xeonllos ou os cóbados e fai que estas se movan sen rigidez. O segundo sería o tecido cartilaginoso elástico, que provea resistencia e podemos atopar en zonas como oído externo, canal auditivo externo... Por último, só queda o tecido cartilaginoso fibrocartílago, que este é o que nos amortigua dos impactos e nos estiramentos. Ya atópase na columna vertebral. Pero, como toda cousa boa e nova, ten o seu pero. Nos só poderíamos implantar xas células no tecido cartilaginoso hialino e fibrocartílago, xa que no elástico é algo complicada a inxección. Como dixo a miña compañera antes, as células que extraeríamos serían as células NAI multipotentes, xa que estas son as que se poden reprogramar máis facilmente e son as que mellor se diferencian entre tecidos para que den outro tipo de tecidos de onde se atopan ao momento da extracción. As reprogramaríamos para que estas den tecido cartilaginoso hialino e as reprogramaríamos tamén para que desen fibrocartílago. E este sería o total do tratamento. Todo isto por tan só 6.400 euros. Non está incluída a estancia. Se te interesa, chama xa!